Estamos na primeira gran vila coa que se atopan os peregrinos cando o Camiño de Compostela entran na provincia da Coruña, a derradeira que teñen antes de que vexan os restos do apóstolo na Catedral de Santiago. Neste lugar que se atopa en festas. E hai unha de dilemas aquí, porque eu xe non sei que me endulza máis a boca, os ricos ou os melindres? Ese é o debate que temos preparado, un deles para hoxe. Pero claro, estamos en festa. E onde estamos? En Melide, poñéndonos na punta do pé. Segundo Castelao, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, aquí en Melide consérvase o cruceiro máis antigo de toda Galicia. Aquí en Melide onde estamos hoxe, nas festas de San Roque, que comezaron o domingo día 15 e que se extenden ata pasado mañá sábado. Cando din que en Melide as festas non son festas, senón festazas, teñen moita razón, porque hoxe o tema vai de xogos tradicionais por unha parte, bueno, do debate que lles dixen antes dos ricos e dos melindres, de moitos amigos que veñen onda nós, pero todo doce, con dilemas, pero moi doce, ui, doce. Saben vostedes que ademais aquí se vamos cara a Santiago, cara a Compostela, desde Melide temos que pasar por Arzúa e logo chegamos ao Concello do Pino. Desde logo, se no Pino, ademais tamén terra de peregrinos, hai algo coñecido, o sea, de Arca, o Pino, a música e a banda que temos hoxe connosco. É José María, o director. Hola. Como vai a cousa? Pois hoxe levades creo que todo o día, estivestes facendo pasarrúas. Estivemos pola mañán, fixemos pasarrúas, fixemos un pequeno concerto pola mañán, e agora estamos aquí nesta fermosa plaza, e despois ás 11 un concerto importantísimo na Plaza do Convento. Atención, 11 da noite. Vostedes que nos ven en directo agora que son contra as 10. Como non levo o reloxo, non son de andar con el. Menos cuarto. Ainda son menos cuarto. É que cada día comezamos antes, menos cuarto. Pois contra as 11, dentro dunha hora e cuarto, estará a banda de música. que sí, trae pa aquí. Que sí, que menos cuarto, toma. Friki, toma. Disme que estades exactamente en que praza ides estar? Na Praza do Convento. Na Praza do Convento, xa o saben, pero agora, en primicia. Non exclusiva, en primicia, para todos os telespectadores da Televisión de Galicia que nos ven non só desde a nosa terra, de Melide, todas as 4 provincias, senón alén mar tamén, aquí teñen a banda e cunha dose de caña, non? De caña musical galega, non? Exactamente, agora imos interpretar unha muñeira, perdón, unha jota. Unha jota. A churras? Churrusqueira. A churrusqueira. Coa banda, un aplauso!
Onde está? Máis. Aquí. Veña máis para diante. Ala. Antes falaron e agora tócalle... A ver, o rico. Prefiro o rico ou o melindre? Levou un rico. As dúas cousas están riquísimas. Unha ten máis azúcar, a outra está máis dura. Rico ou melindre? Melindre. A ver, espera que ven aquí. Como te Mira a cámara. Marcos. Xírate un pouco pa cámara, Marcos. Marcos, ti prefires o rico que é o que vas coller ou o melindre? Melindre. O melindre vai gañando. Temos un debate. A ver, axúntense todos pa aquí. Veñan pa aquí. Veñan para diante, todos. Empecen a comer xa. A ver quen pon máis cara de gusto. Porque se temos duelos hoxe aquí, a París de Noia e Maila Panorama, orquestrazas. Duelo de titáns hoxe aquí. E duelo de iso de melindres e máis do río. Pensei que quería coller outro. No. Vostede tenos que falar algo do día 5 de setembro. Comendo, para que se note que vai haber comida ali. O día 5 de setembro hai festa en Érmora, en Palas de Rei. Invito a todos que veñan a pasalo ali e ven a festa, que hai pulpo e carne e churrasco. É unha merenda, non sei. É unha merenda. E hai un autobús que sale de Melide da empresa Puntero. Xa o saben, desde Melide teñen un autobús gratuito. O domingo 5 de setembro pola tarde en Palas de Rei, na parroquia de Palas de Rei, Érmora. Érmora, aí a teñen. E agora, espere, un pouco de discreción. É que el tamén quere unha, home. O noso director, sí, mira como escapa. Pero o rico ven que o colle. A ver, vayan pasando por aí, vayan pasando, amigos, collan. Que nós temos que... Collan a bolsa, que xa me caeu o pinganillo e todo. A bolsa por aquí, repartan, a repartir. Que eu teño a vostedes, ademais de poñer o pinganillo, agora, aquí está. Saben vostedes que hai moitas asociacións que se ocupan de conservar os xogos tradicionais, as tradicións galegas de sempre. O director está a papar. Pois, como digo, xogos tradicionais. Un deles, aquí, en Melide, o tirapedras. Estámonos a mover polo medio da praza, no sitio no que haxa máis luz. Pero claro, luz aquí hai abondo, porque a malia ou precisamente pola cantidade de xente que hai, alumean coas súas miradas, e porque están papando entre... Se ti xa papaches, non? El xa papou o rico. Aí está a banda. Señores, voulles presentar... A Balbina non, voulles presentar a Silvia, que ela ten moito que ver con esa banda que lle montaron a Balbina. Todo feito desde Brión. Todo feito desde Brión. Bueno, ahora son Silvia Zorneira, realmente son a Balbina, que viste e calza, a Balbina. Aquí estamos, isto é como cando fan precisamente, que estamos en Melide, e antes queríalles contar tamén aos telespectadores que o concello onde se gravan os exteriores de Libro de Familia, Santalla está aquí. Santalla na afición, pois a Balbina témola en carne e oso xe aquí, porque ás 12 tendes concerto en Melide. Sí, ás 12 hai concerto en Melide na Praza das Coles. E todo isto naceu no 2007 e logo o compromiso case que tivestes que ir vos amoldando vos el, porque foi tal pelotazo. Sí, no 2007 naceu a Balbina e no 2008 naceu a banda, como a cuadrilla de Pepa Loba. A Balbina reclutou aí a banda e agora non paramos de festa en festa como vos. E vos, con todo que sopa... que simpático! Que ti sabes... Espera que aquí facemos todo demais. Pinganillo, espera. Fuera, guas, a bailar. E vaime contando unha cousa que che dicía eu. Entón a Balbina, o parto foi grupal, foi en Brión, eso sabémolo, pero foi grupal ou foi unha cousa particular vosa? O parto foi individual. Digamos que naceu a Balbina coa estomballada. A estomballada, así quedamos nós cada día ás 12 da noite. Eu non sei o que lle deixa a unha persoa que ten tanta enerxía no escenario como a ti. Que a deixa estomballada? A ti que che deixa estomballada? A min deixa máis estomballada este verán que estamos a ter en Galicia, con este sol, estas temperaturas, estes verdes, non os incendios, os verdes, Os verdes. E as bandas, e as orquestras, e as festas. Como a de Balbina. E agora, ainda que está a soar detrás a banda, e vamos facer unha fusión e unha mistura. Vamos, botalle aquí un gritazo da estomballada. Vamos a ser capaces coa música de fondo? Eu creo que sí. Pero non nos vamos a estomballar, que máis eu? Bueno, ese sí, tirámonos ao chan. Mira que miña nai gustaría verme estomballada aí contigo. Mamá, como se chama? Mamá, Mari. Esto vai por ti. Estomballada, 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 aleira, patera, queira. Verbena, señores, que nos quedamos estomballados.
Na punta do pé, ven a banda agora. A de Balbina é ás 12, pero nós temos aquí a de Arca. Antes quero lles lembrar a vostedes unha cousa. Grazas por axudarnos a facer festa todos os días de luns a venres, e como mañá é venres, estamos nun lugar fermoso da provincia de Pontevedra no que tamén están en festas. En Combarro, xa que logo saudamos a Combarro. Veña mañá a Combarro que hai festa, música! Música, maestro.